No Cada Bombaleira sacaron a súa mel e pudemos comprobar que as abellas aquí traballaron moi ben esta tempada. E hai zonas que teñen máis cosecha que o ano pasado. Antonio, contanos como é o mel típico deste concello. Este mel ven sendo de silva e castaño. Este xa ten algo máis de brezo, por iso é un polín máis escuro tamén. Esa cor escura que, a diferencia dos colmenares máis altos da montaña, como os que ten Carmen en plena reserva da biosfera. É un mel de multifloral, máis ben de brezo, castaño, silva, e o que é flor de ribeira, porque están ao pé dun rego, que de hecho o nombre do meu mel chamase gargallo debido ao rego, ao regato, ao arroyo, que pasa por a zona onde están os colmenares. Diferencias tamén no sabor. O sabor é un poquín máis suave, sen embargo, da zona dos Ancares é unha mel das mellores que temos case de Europa, hai que dicilo así. Está catalogada como unha das mellores meles. E é un pouquín de sabor máis, non tan dulce como esta, un pelín algo máis amarga, pero é unha mel moi rica, tanto a de Baleira como a dos Ancares. Iso sí, a calidade de ambas é prezada por igual. Porque nos gusta tomarla moito no inverno, polo tema, pois eso, dos resfriados, catarros, darllas aos nenos, e está moi ben, ademais é un dulce sano. Por iso merece a pena levarse para todo o ano. 2 ou 3 botiños, sí. Eu sou moi lambón e 2 ou 3 pouco me chega. Pois trouxen aí 60 kilos, que levo xa case a mitad dela, pois xa vai case vendida. Sabor da nosa terra que cada ano nesta feira ten máis expositores. En total 16 apicultores, 5 máis que na pasada edición. Unha oportunidade de dar a conocer o mel galego e a calidad que ten, que é mel moi natural. Unha cita aínda con pouco percorrido, 3 anos de vida, pero que está a cumprir os obxectivos polos que naceu. A primeira feira xurde de que un pouco espontaneamente os apicultores iban tendo a produción e non tiñan a mellor un punto de encontro para facer a venta, non? Entón, un pouco a petición deles foise espallando isto hasta chegar onde estamos ahora, non? Día de feira para saborear a montaña con este frío invernal. Estamos nunha época preciosa para vir á montaña para desfrutar non soamente dos produtos das feiras, senón tamén da paisaxe que temos, da neve e destas estampas de outono que nos acompañan nesta época. Polo que pasaron autoridades e moitos veciños da provincia.